A Audiencia Provincial da Coruña absolveu o alcalde de Porto do Son dun presunto delito de prevaricación ao contratar unha arquitecta técnica. A sentenza establece que tras tomar posesión en 2011, Luís Oujo atopouse cunha situación de colapso no Departamento de Urbanismo, que levaba 4 anos cunha única arquitecta. Tanto esta profesional como os técnicos municipais informaron ao alcalde da urxente necesidade de contratar un arquitecto técnico, co fin de poder despachar os expedientes nos prazos establecidos. Segundo recolle a resolución do tribunal, tras realizar consultas cos funcionarios, Secretaría de Intervención e baixo a supervisión da Concelleira de Facenda, solicitáronse currículos e realizáronse entrevistas seguindo un proceso de selección que culminou coa contratación dunha persoa descoñecida para un inculpado. Unha práctica habitual no Concello, posto que o 69% dos contratos estaban na mesma tesitura de posible relación laboral encuberta. Durante a vixencia do contrato, Intervención formulou reparos baseados en que as competencias encomendadas eran propias de funcionarios públicos e por límites temporais. O fallo establece que non pasan de simples irregularidades habituais neste estadio administrativo, enmarcadas nun contexto específico. Tamén reflicte que o rexedor ponderou o alto rendemento da arquitecta técnica e a ostensible melloría do departamento. A sentenza non é firme e contra ela cabe recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia.